Objetivo é afirmarmos que a cultura galega resiste, que non somos o que queren facernos creer, que non somos unha reserva. É o noso alimento e por iso aquí a continuación vamos falar Lucho Penabade, que se dedica ao mundo do teatro, que leva décadas traballando pola cultura galega, Alicia Fernández, filóloga e poeta, que vai tamén falar sobre a cuestión da lingua no noso país, vai vos falar Marta da Costa, poeta, docente, sindicalista e candidata tamén nestas eleccións. Vai vos falar Manuel González do mundo audiovisual, que foi director da Axencia Galega de Audiovisuais, e cerrarán despois o acto Ana Pontón, candidata ao Parlamento Galego pola provincia da Coruña, e Francisco Jorquera, o noso candidato á presidencia da Xunta. Mas antes de deixarvos con todos eles, con todas elas, vou vos ler un poema, porque penso que iso tamén é un acto cultural de termonos un momento, e ler un poema do poemario Todas as mulleres que fun, de Andrea Nunes Brións, que di o seguinte: roubaron os ollos e agora somos nós mesmas as que remontaremos as visións. Elas que somos nós, todas as barredoras da tribo, todas as nais en fillos, cuidadoras de nós, as que se xuntan para liberar o país e viven nas rochas do sur. De Marín a Cangas e máis aló, tento recoller todas as pedras que elas tallaron, as vertentes dos endecasílabos que afogaron no mar, todos os mares posíveis. Un día de apertas ás árbores e mestizaxe de mans, todas nós, envolvéndonos coas teas e o xofre para este grito conxunto. Non cabemos na caixa, porque somos moitas e diferentes. Non entendemos, porque falamos noutro idioma. Nós, as liberadoras da nada, as que precisamos cuidado e levámolo por matria. Nós, as inadaptadas ou adaptadísimas. Roubáronnos os ollos, pero vemos máis, agora. Nós, diferentes e fermosas, amantes de nós mesmas, as que colocaron vermello no dicionario e logo fuxiron das cores. Nós, nós mesmas, a estirpe discriminada, a única tribo posible. Obrigada e bo día. Pois moi bons días, amigos e amigas, nesta Praza do Toural, que é un lugar emblemático onde todos temos compartido algunha vez e gozado da música, dos pasarrúas cos xigantes de Compostela, da danza, da maxia, dos títeres do teatro. Un espazo que xunto a outros moitos da nosa nación pois simboliza o Vizosa, que é e que foi a nosa cultura. O goberno galego actual non quere lugares comuns onde a cultura da rúa sexa visible para compartila coa xente. Prefire facer antros descomunais nos bicos dos outeiros ou españolear fumando un puro nas prazas de touros, porque ao mellor hai que facer sangue. Trátase disso, de facer sangue. É a loita do absurdo contra a mínima racionalidade. Por iso tamén a súa acción política determinante consistiu na eliminación, por exemplo, dos camiños de cultura dos circuitos culturais, onde a música e o teatro se espallaban por toda Galiza, polos lugares máis pequenos, e a música e o teatro se facían tamén visibles e se compartía coa poboación. Era a única axuda institucional coa que contaban e coa que contábamos tamén, non? Pois adeus. É mellor o silencio, a ocultación, a negación. Mellor pechar a villa pouquinho a pouco, a ver se a cultura galega vai esmorecendo gota a gota. Anden con ollo. A cultura galega, igual que o bloque, tamén se sabe autoorganizar, tamén sabe loitar, tamén sabe sufrir e sair adiante. Estamos afeitos. É a nosa tradición. Todos sabedes que a nosa cultura e singularmente o teatro están a sufrir cotas alarmantes de desemprego e inactividade empresarial.
compañías teatrais ao peche, actores e actrices no paro, e senón precariedade laboral. A acción política dos últimos anos fortemente ideoloxizada e contraria, moi contraria ao noso desenvolvemento e ao noso avance, colaborou man con man coa crise, tratando de afundirnos definitivamente. O noso teatro e a nosa cultura son como o Atlas ese que está aí arriba deste fermosísimo pazo de Bendaña, que están condenados a levar unha pesada carga que lle impida camiñar con soltura. O Atlante ten de penitencia cargar co mundo, e nós temos como penitencia cargar con gobernos cheos de prexuizos, como ese de que a cultura galega está acomplexada. Van falar eles de complexos. Por iso non hai outra, non hai outra que confiar en que ten como prioridade a cultura, a lingua e a economía do país. A nós pásanos como os do agro, non somos nada diferentes, igual que os da pesca e os do naval. Queremos producir para poder vivir. É moi simple. Só hai que ter determinación, ou autodeterminación tamén, e fundamentos políticos para defendelo. E aquí hainos. Por iso mesmo, moito ánimo e forza ao Bloque, para que poña este país a andar dunha vez, e para que o noso teatro e a nosa cultura non as esmague ninguén. Moitas gracias. Bo día. Hai unhas horas o presidente Alberto Núñez Feijó, nun mitin en Foz, dixo que cada un fale a lingua que lle pete. E pouco antes, en Compostela, se a política de equilibrio e bilingüismo cordial a aplicase en outras comunidades autónomas, solucionaríamos moitos problemas, moita crispación e habería moita máis liberdade no ensino. Entristéceme o feito de que estas frases só poidan soar a burla. O señor Feijó mofase dos galegos e das galegas, e mofase da lingua que, mesmo por obriga legal, debería protexer e fomentar. Estas son só algunhas mostras da política de equilibrio da que fala. Modificou a lei da función pública galega para que os empregados públicos non teñan a obriga de demostrar como requisito o coñecemento da nosa lingua. Como se garante o noso dereito a sermos atendidos en galego, se non é obrigatorio o seu coñecemento? Asfixiou varios medios de comunicación en galego, a nosa terra, Galicia hoxe, até facelos desaparecer por falta de axudas públicas. No entanto, xornais que non usan a nosa lingua recibiron millóns e millóns de euros. Eliminou as galescolas, desposuindo a Galiza dunha rede de ensino infantil na lingua propia do país. Ordenou tirar milleiros de libros de texto por estaren escritos en lingua galega. Aprobou un decretazo contra o galego reducindo, aínda máis, a súa presenza na escola. O galego é o único idioma que ten prohibido o seu uso en determinadas materias. Matemáticas, física, química, tecnoloxía e informática non poden ser impartidas en galego. A nosa lingua non vale para as ciencias. Cuestionou, mediante a censura dun manual escolar, que o galego é a lingua propia de Galiza. Traduciu no Parlamento galego o discurso Alba de Gloria que Castelao pronunciou no exilio. Ameaza con derrogar a lei de normalización lingüística aprobada por unanimidade no Parlamento galego hai 30 anos. Quere que os nosos nomes propios de lugar deixen de ter como única forma oficial a galega e volver a toponimia franquista. Só temos que lembrar o exconselleiro de Cultura falando de desván de los monjes e toro. O próximo día, 18 de outubro, vanse facer 3 anos da primeira histórica manifestación da Plataforma Queremos Galego, da cal forma parte o Bloque Nacionalista Galego. Vimos nesa e noutras convocatorias que existe unha resposta social moi importante para lles facermos frente aos ataques contra o galego. Compre que agora esta contestación se traslade ás urnas. Temos que loitar polo dereito básico de poder vivir en galego na nosa propia terra. Non merecemos un goberno que odie o noso idioma. Por iso, o 21 de outubro, poderemos dicirlle goodbye, Feijó.
Se vos preguntase a cada un de vos, ¿cal foi o vosso mapa de Fontán particular? Aquel que lle descubriu o Adrián Solovio de Otero Pedrallo, ¿cal era a súa verdadeira identidade? Moitas de vos diríades aqueles versos de Rosalía, pobre Galiza, non debes chamarte nunca española. Outros dirían, Galiza somos nós, a xente e Mailafala, como escribiu Manuel María pensando nos nenos e nas nenas das escolas de Galiza. Todas e todos mentaríamos o sempre en Galiza, o irrebatível, se somos galegos e por obra e graza do idioma. A lingua e a literatura foi así, para moitos e moitas de nós, a almenara ascendida que nos guiou até a nosa identidade e decidimos falala e defendela, porque sí, porque nos peta. Non hai ninguén que non saiba que é a lingua o elemento fulcral que nos conduce a tomar conciencia. Algúns sábeno tan ben que a converteron no único obxectivo a combater. Como un día fixeron, ocultando as actas escuras para que as palabras escénicas enfiadas por Vidal Bolaño non nos levasen a reflexión, para que non surtisen o efecto pedagóxico do teatro que o teatro ten e chegásemos a comprender que ocultan a nosa historia, que a manipulan e que a alteran para privarnos de coñecer, por exemplo, canto poder tivo a nosa terra con soberanía plena. A súa urxencia ideolóxica en impedir que nos desenvolvamos como que realmente somos, galegas e galegos, destruiu infraestrutura e postos de traballo que emanan da nosa actividade cultural, mentres malgastaban millóns e millóns en españolizar cos seus artistas de cabeceira. A Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega a que pertenzo acaba de facer público o manifesto polo dereito a sermos escritoras en lingua galega, que remata coas seguintes palabras. Trasladamos á cidadanía a nosa preocupación polo progresivo deterioro tanto do prestixio social como do uso oral e escrito da nosa lingua, polo que lles rogamos que a hora de decidiren a opción política que a vai representar durante os próximos 4 anos, presten especial atención ás propostas e intencións ao respecto expresadas nos programas electorais. Eu digo máis. Apoiemos a única forza nacionalista de esquerdas que se presenta a estas eleccións. Apoiémolo, BNG. Son escritora. Escribín en galego por primeira vez aos 8 anos, por causa da gramática elemental do galego común de Carballo Calero. Foi a través da lingua que me identifiquei. Por iso milito no BNG. Por iso asumo representar esta organización e desta volta mesmo son candidata. Porque só co BNG poderemos manter viva a nosa lingua e con ela a nosa cultura e a nosa nación. Por todo iso, pídovos, a vos tamén, que apoiedes o BNG o vindeiro 21 de outubro. Moitas grazas. Bueno, eu son un profesional independente que por unha serie de azares tuve a honra de participar no anterior goberno no goberno chamado bipartito na Axencia Audiovisual Galega, do que me sinto realmente moi orgulloso, porque realmente eu levo 30 anos neste sector. Comecei no ano 84 a debullar no audiovisual galego e no cinema galego, e o único que apliquei durante estes 30 anos son os principios de sentido común. Os principios de sentido común que falan que, bueno, que son pues, transparencia na xestión, apostar polo principio de igualdade de oportunidades, compromiso co fortalecemento do tecido profesional e empresarial do país, as factorías do talento, unha aposta decidida polos novos, pola xente nova e polos creadores, a sinerxia coas industrias culturales, a sinerxia do audiovisual co teatro, co cinema, coa música, coas artes escénicas, etc. E tamén a creación de plataformas que permitan que o público galego poda consumir e poda percibir aquilo que os seus creadores fan a través de redes digitais, a través da rede ou a través de salas, digamos, alternativas. Son principios de sentido común que comenzamos a facelo nos últimos 4 anos, non nos anos anteriores. Sin embargo,
que podemos ver agora mesmo é como se, como no Imperio Romano, cando lanzaban a Damnatio Memoria para eliminar calquer resquicio de coñecemento de algúns dos emperadores. O goberno actual realmente nos lanzou esta Damnatio Memoria cara audiovisual sin compaixón e sin corazón, pero sobre todo porque desfacendo todo o feito, desfacendo toda unha serie de suxerencias e de ideas que o propio sector folle transmitindo ao longo do tempo, non foron sustituídas por ninguna alternativa, que é o mínimo que se pode pedir a un goberno. Dende o punto de vista profesional, podo dicir que no canto de facer, o único que fixo este goberno é desfacer todo e esfarelar a industria audiovisual galega. Algúns dos que estades aquí o sabedes perfectamente. Moitas das empresas productoras están a pechar e os nosos autores están a emigrar fora do país dende fai moitos anos que tal cousa non acontecía. É dicir, o audiovisual é un sector que nes que está definido na lei como sector estratégico, pero non hai ninguna estrategia para o sector, nin se espera. Así que eu, como conclusión persoal, o único que podía decir é que é condensar este eslogan de gobernemos nos a nosa terra, non? E eu diría, gobernemos nos o noso audiovisual, que xa está ben. Gracias. Moi bo día a todos e a todas, moitísimas grazas por estar hoxe aquí neste acto no que queremos falar e demoslle voz tamén á cultura, pero non só a quen está aquí, sino que tamén queremos escoitar as vosas propostas, as vosas preocupacións, as vosas inquietudes neste momento. No BNG somos conscientes de que levamos 3 anos e medio con un goberno que foi letal para este país. Un goberno que durante 3 anos e medio se dedicou a desfacer, a atacar a nosa lingua e a nosa cultura. E tiñan un obxectivo claro, hai que desmantelar a cultura deste país e hai que deixarlle menos espazo aínda a lingua galega. Certa maneira podemos decir que Feixó e o seu equipo foi un precursor de Word, non? Hai que españolizar os galegos, a cultura galega é demasiado galega, parece ser que é a conclusión a que temos que chegar. Tivemos durante estes 3 anos e medio un cóctel explosivo na Xunta de Galiza para a cultura, unha mestura de incompetencia, de desleixo, de prexuizos e de incapacidade para darlle resposta ao que precisaba neste momento ao noso país. Diría que a Xunta de Galiza, o Partido Popular, durante estes 3 anos, durante esta legislatura, en vez de cumprir coa lei que lle obriga a defender e apoiar a nosa cultura, fixo precisamente todo o contrario e convertiuse no principal enemigo da nosa cultura, do noso teatro, do noso audiovisual, de todo o que rexurde e de todo o que agroma no país e que nos demostra que somos unha nación con cultura, con lingua, con identidade e tamén con orgullo. E os seus feitos están aí. Tampouco quero determe demasiado, pero fixádevos todo o que desfixeron nestos 3 anos e medio. Eliminaron a Consellería de Cultura. Eliminaron as liñas de axuda que apoiaban o talento e a creatividade no ámbito audiovisual. Deixaron a todas as asociacións culturais sen ningún tipo de axuda pública por parte da Xunta de Galiza. O Centro Dramático Galego, o Centro Coreográfico Galego fican hoxe esvaídos, non teñen actividade nin papel cando deberían de ser un dos principais instrumentos que proxectara o noso teatro, a nosa danza, as artes escénicas. Fixeron unha programación cultural que regregou o propio a simplemente ser teloneiros de artistas en moitos casos que xa non tiñan ningún cenario onde poder actuar. Vimos a uns medios públicos de comunicación que non cumpriron co fin para o que naceron e que nos seguimos defendendo, que teñen que ser escaparate da cultura galego, un motor do noso país que proxecte e que sexa pois unha ventá
na que toda a nosa creación cultural se poda amosar. E frente a isto, o único que fixeron pues, foi seguir despilfarrando miles de millóns de euros nunha cidade da cultura que acabamos de ver que non sirve para nada máis que para gastar. E que mentras o importante, o noso patrimonio, a nosa cultura esmorece, temos aí ese mausoleo que non cumpre absolutamente ningunha función. Mas tamén nos negaron o dereito ou nos queren negar o dereito a poder utilizar a nosa lingua, o dereito a coñecer o noso pasado e a efectivamente desvendar que foi o que pasou en Galiza co franquismo, e eliminaron todas as axudas e todo o apoio público para que os galegos e as galegas coñezamos as verdades, coñezamos que pasou no noso país e teñamos tamén reparemos as inxustizas tan grandes que se cometeron neste país. E vimos tamén como nos últimos tempos, non só desde Galiza, sino tamén desde o Estado, queren darlle a puntilla a un sector cultural que xa ten moitos problemas, con esa subida desproporcionada do IBE que vai a levar a que a cultura deixe de ser un dereito que temos as persoas e se convirta nun ben de luxo ao alcance duns poucos. E desde o BNG creemos que neste momento o fundamental é que consigamos rachar con esta situación. E efectivamente hai moitas cousas que se poderían facer. A primeira é incrementar as inversións que fai a Xunta de Galiza na cultura, porque a cultura non é ningún tipo de despilfarro e os recursos públicos temos que poñelos a disposición do noso país. O sector cultural ten capacidade para crear emprego, para dinamizar a nosa economía, pero que temos que pensar que cando estamos apoyando o teatro, o audiovisual, o circo, a literatura, estamos facendo algo que é moito máis importante, e é que todos e todas temos dereito a acceder á cultura en igualdade de condicións. E un goberno ten que estar aí para apoyar esos sectores e posibilitar que ese dereito se faga verdade. Pero hai moitas cousas máis que se poden facer. Hai que recuperar a Consellería de Cultura. Hai que democratizar, decía antes Manolo, e creo que é moi importante, como se distribúen os fondos públicos neste país. Teñen que acceder ás axudas públicas realmente aquelas persoas, ben sexa no audiovisual, no teatro, no mundo do libro, que están creando, que están aportando o seu talento a nosa cultura e non a utilización caciquile partidista que fixo o Partido Popular ao longo destos tres anos. Temos que devolverlle, temos que frear o despilfarro que supón a cidade da cultura. Nos decimos que esos recursos hai que utilizalos en apoio a nosa cultura e non para seguir engordando ese monstro. En definitiva, cremos que a cultura galega é un ben de todos e todas, un ben que precisa de apoio e de respaldo dos poderes públicos e que efectivamente é un ben que os galegos e as galegas non podemos prescindir porque non é ningún luxo, ningún despilfarro. É tan necesaria como o pan que comemos todos os días. Decía nunha entrevista que lin hoxe por a mañá antes de vir para aquí Xavier do Campo que se eliminamos a cultura, a barbarie ocupará o seu espazo. Nos xa tivemos tres anos e medio de barbarie, é o momento de que poñamos a cultura e que poñamos este país en mans de quen realmente o defende e sempre está aí, o BNG. Moitas gracias, deixo-vos con Francisco Jorquera. En primeiro lugar, se notades que tremo algo, de verdade non é porque este nervoso, a cousa vai ben. Se o 21 de outubro hai unha participación masiva, a xente vai a votar, tede a seguridade de que é posible o cambio real que preconiza o BNG. Se tremo algo é porque calculei mal o uniforme de campaña. Pensei que estas horas na Praza do Toral pois luciría o sol e a verdade é que estuvo un pouco aterecido de frío. Pero feita esta broma, a cultura ten unha triple vertente. Ten unha vertente identitaria, ten unha vertente social, ten tamén unha vertente económica. Ten unha vertente identitaria porque somos un pobo
somos un pobo diferenciado porque temos unha lingua e unha cultura propia. Termos un idioma propio, termos unha cultura propia, e o que fai, é o que nos singulariza e identifica como pobo, e o que fai que sexamos galegos. E o que fai tamén que sexamos universais, o feito de ter un idioma e unha cultura propia. Porque sermos galegos é a nosa forma de estar no mundo. Como decían os vellos galeguistas, nos concebimos a Galiza como célula de universalidade. Polo tanto, ten unha vertente identitaria, pero ten tamén unha vertente social. O acceso á cultura, o disfrute da cultura, é unha componente básica do benestar social. É un elemento de progreso social. O acceso á cultura, o disfrute da cultura para o BNG é un dereito social. Pero ademais, nestes tempos de crise, cómpre lembrar tamén que a cultura ten unha vertente económica. En todos os países máis avanzados, a cultura cada vez ten un peso máis importante na súa economía. É imposible, por exemplo, modificar o patrón de crecemento que nos levou esta crise prescindindo da cultura. A cultura ten que ser un eixo fundamental na modificación do patrón de crecemento. O goberno Feijóo, no que atinxe a actuación no eido lingüístico e no eido cultural, creo que é o mellor exemplo a súa actuación no eido lingüístico e no eido cultural do que representou ese goberno para este país. O que representou ese goberno para este país é algo tan perverso como utilizar o autogoberno, utilizar as ferramentas do autogoberno en contra do propio país, para destruir o país. Así o fixo ca nosa economía, desmantelando todos os nosos sectores productivos, pero así o fixo dunha maneira moi clara co idioma e a cultura. Un goberno que nada máis chegar ao goberno, o primeiro que fixo foi agredir o galego, desenvolver ao longo de todo este período, ademais, unha estrategia perfectamente planificada, milimetrada, para ir reducindo os campos de uso social do galego co obxectivo de convertilo nunha lingua total e absolutamente minorizada. E se falamos de cultura, unha política de sistemáticos recortes, de intentar asfixiar a creación cultural en galego, de pretender asfixiar todo o tecido asociativo cultural galego, de pretender asfixiar, desmontar toda a industria cultural en galego. A súa cegueira sectaria levouno a atacar un sector que pode ser un elemento de riqueza non só social, sino tamén material, económica para Galiza. Antes vos falaba que en todos os países máis desenvolvidos a cultura cada vez ten máis importancia económica. Permitídeme que o ilustre con un exemplo. En Galiza, a aportación da cultura ao noso produto interior bruto é do 2%. En Europa é do 2,5%. Simplemente equiparando a aportación da cultura á media europea, eso significaría unha inxección na nosa economía de 300 millóns de euros o ano. Polo tanto, tamén un elemento de progreso económico, de riqueza material, aparte das outras vertentes que son tamén fundamentais. Porque, ademais, vivimos nun país que ten a extraordinaria ventá de oportunidade, que significa termos un idioma que está entroncado cunha lingua que se fala, que falan no mundo 250 millóns de persoas e que, polo tanto, é un extraordinario campo para o desenvolvemento da nosa cultura, difusión da nosa produción cultural e o sostén dunha potentísima industria cultural. E, polo tanto, para o Bloque Nacionalista Galego, tede a total seguridade de que a cultura vai ser un sector estratégico. Sabedes que no BNG vou facer
un poquinho de autocrítica desde a defensa do noso proxecto político. Hai veces que temos certa deformación productivista e sempre falamos dos sectores productivos, pois para nós a cultura vai ser un sector estratégico. Un sector estratégico atendendo a esa triple vertente, a identitaria, porque a cultura é unha ferramenta imprescindível para a consolidación ou afortalamento da nosa identidade nacional, da nosa consciencia nacional. A vertente social, porque impulsar o acceso de todos e de todas á cultura, ao disfrute da cultura, é un elemento imprescindível para o progreso social, para a conformación de homes e mulleres libres. Efectivamente, prescindir da cultura conduce a barbarie, e polo tanto, o impulso do acceso e o disfrute da cultura é imprescindible para a conformación de homes e mulleres libres. Pero que ademais, no económico, para Galiza, apostar pola cultura é apostar por un elemento de progreso para Galiza, de xeración de riqueza, de xeración de traballo. Polo tanto, imos conferirlle esa importancia fundamental, esa importancia estratégica que a cultura ten para o noso país. E xa concluo simplemente cunhas pequenas semblanzas da nosa aposta. O Bloque Nacionalista Galego mobilizará todos os recursos públicos no campo da cultura para o apoio decidido á creación cultural, á difusión e divulgación cultural, o tecido asociativo existente en Galiza, tamén a industria cultural galega. Para nós eso terá total e absoluta prioridade frente á deformación de entender que a política cultural ten que consistir en asignar recursos a contenedores e infraestructuras culturais, confundir política cultural con obra pública. O prioritario nestes momentos é o apoio á creación, á difusión, á divulgación cultural, o apoio ao tecido asociativo amador, o apoio tamén ás empresas profesionais e unha potente industria cultural, e o que hai que facer é optimizar as infraestructuras existentes para dotarlas da máxima rentabilidade social, pero esa non é a prioridade, a creación de novas infraestructuras. En ese sentido, como dixo Ana, paralizaremos de inmediato a Cidade da Cultura, paralizaremos definitivamente a construcción de novos edificios e unha prioridade será redefinir os usos dos edificios existentes para que realmente sexan rendíveis socialmente para o noso país e para a cultura do noso país. E outra prioridade total e absoluta para o Bloque Nacionalista Galego é concentrar todos os esforzos no apoio á cultura do país, non a malgastar recursos públicos en traer a Galiza espectáculos e manifestacións artísticas de fora. O prioritario é apoiar, impulsar a cultura do país. E unha última apelación. O BNG ten un proxecto de país, pero é un proxecto de país aberto que queremos ir construindo, que queremos ir conformando ca participación, co enriquecimento de toda a sociedade galega. E o BNG ten un proxecto cultural, pero é un proxecto cultural aberto que queremos ir conformando, definindo ca participación de todos os axentes que participan na cultura galega. Tedes ese compromiso e a partir de agora pues contestaremos as preguntas que queirades formularnos. Moitas gracias. E agora que quedo aquí de pé, participa aquí tamén na resposta.